Hola, hola Manuel Rodríguez. Bienvenido al Paso del Camino, un proyecto del Camino Santiago para el Camino Santiago. Y qué honor de tenerte aquí para hablarnos sobre algo tan importante en nuestras vidas como es el camino. Muchísimas gracias en serio por aceptar y luego ahora con este día todo lo que me pasó en volver a hacernos esto. No hay Ah, problema. qué grande eres, qué grande eres. Grande eres Ah, tú, Guillermo. Muchas gracias. Muy obrigado por invitarme. Venga, vamos por el inicio. Qué te llamó al camino? Cómo llegaste tú al Camino de Santiago? Cuéntanos. Eh, yo llegué al Camino de Santiago porque por pura lógica de dónde vivía, porque yo son de Sarria, Camiño francés, e vivín os peregrinos desde neno, porque nos anos 60, 70, cando eu fui un neno, os peregrinos que había eran moi poucos, pero algún había. Eu sempre conto que me resultaban unhas personaxes moi atractivas porque era xente solitaria, principalmente eu creo que eran, recordo que eran estranxeiros, era unha xente pois singular, que a maioría pasaban camiñando sós cara a Santiago, e eso marcoume. De feito, fixen o camiño con 17 anos, en 1976, por primeira vez desde Sarria, porque eu son de Sarria. Qué bonito, qué bonito. Y a ver, desde el año 76 hasta los años 80, 90, cuando empieza finalmente al camino a volver a lo que era, ¿qué crees que ha cambiado? ¿O cómo ha cambiado? Cambiou moito, lóxicamente, os anos pasan, as décadas pasan, no meu caso pasaron décadas, xa non anos, o camiño cambiou moito, pero o espacio físico do camiño cambiou, porque é lóxico, porque tiña que ser así. Eu cando fixen no ano 76, que o fixen con outros 8 amigos de Sarria, do meu pueblo, todos máis ou menos da miña edad, pois non estaba sinalizado, nós non conocíamos nada, non conocíamos nin que se podía ter a Compostela, non coñecíamos que o ano 76 foi ano santo, nin que era ano santo, Guillermo, imagínate, non? Como eran as cousas daquela. Pero bueno, como che dicía antes, vendo a esa xente, pois animámonos a vir a Santiago, un pouco como aventura, un pouco por ver que era, un pouco por poñernos a proba de camiñar. Camiñamos cas tendas de campaña, co camping gas, mesmo cas cazolas para facer a comida, e foi unha experiencia maravillosa que hoxe, lóxicamente, non se podería vivir, pero porque o camiño é outra cousa, hai servicios, está sinalizado, hoxe sí que tens conta xente por todas partes, de todo o mundo. Nós naquel ano 76, en xuño que o fixemos, non encontramos un só peregrino, non nos encontramos con un só peregrino, nin ao longo do camiño francés, nin mesmo en Santiago de Compostela. Non nos importou, non era... Pero nese sentido cambiou moitísimo, pero eu, Guillerme, sí que creo que hai unha cousa que non cambiou. Eu sigo sendo daquela que en toda a miña ignorancia sinto que sigo sendo o mesmo peregrino do ano 76 e creo que, como a min, moita outra xente. Eso sí que non cambiou. Eso no cambia. Has tocado en un punto muy importante. Y porque es un tema de la actualidad y vamos a hablar sobre eso más adelante, pero hay mucha gente, hay muchos peregrinos que están en contra de que el año santo compostelano fue aumentado un año más para 2022. Y segundo sé yo, porque he leído, esto no es algo único. Y no puedo dejarte de preguntarte, porque tú tienes algo muy importante escrito sobre los años santos compostelanos. Cuéntanos más sobre eso, por favor. No, a min, vamos a ver, a min, Guillerme, pareceme ben que se prorrogase
pola situación extraordinaria na que estamos. Pareceme ben que o Papa Francisco aceptara esa prórroga. Os anos santos son anos, coinciden con anos naturais, mas, dadas esas circunstancias, está ben. Eso sucedeu xa durante a Guerra Civil en España, do ano que foi do ano 36 ao 37, o 37 era ano santo, por debido á guerra tamén o Papa o prolongou daquela. Mesmo houve outro ano santo cando se redescubriron as reliquias do apóstolo no século, a finais do século XIX, celebrouse cun ano santo extraordinario. A min eso pareceme ben. O que non me parece tan ben é que se confunda o ano santo co Camiño de Santiago, porque son, Guillerme, son dúas cousas completamente distintas, aunque con unha vinculación, non? Están vinculadas pola historia, pero son cousas distintas. O Camiño de Santiago existía antes dos anos santos. Esta parece que agora hai como que só se pode facer o camiño, que se debe facer obrigatoriamente cando é ano santo. E ti e eu sabemos que non é así, todo o contrario. E máis, durante os anos santos todo o mundo ten dereito a facer o Camiño de Santiago, por supostísimo, pero realmente sabémolo tamén, os peregrinos máis auténticos, aqueles que buscan unha experiencia máis intensa, moitos, non todos, pero unha parte deles escapan, sobre todo os estranxeiros, escapan justamente do ano santo. É unha celebración religiosa, católica, que axudou ao mundo xacobeo, mas, insisto, é que me parece moi ben, volvo ao primeiro, pero non me gusta tanto que parece ser que só se debe facer o camiño cando é ano santo, cando non é así, son cousas distintas. Cosas completamente distintas, como dices. Muy bien. Hablaste ahí de un punto. Cuando, a ver, hay que mirar esta pandemia como algo malo, sí, pero algo de bueno tendrá. A ver si me fago entender. Y mismo para el Camino de Santiago, quiero decir. Tú que hiciste el camino hace 2 años, como yo me gustaría hacer algún día un camino así. En ese tiempo me gustaría volver atrás y hacer un camino en 76, como dices. A ver se inventan a máquina do tempo. Sí. No, esto para decir que, ¿sabes? Y esto se habla normalmente. El camino se estaba masificando, ya sabes, ¿no? Sí, sí. ¿Crees que ahora, y no solo para el camino, para la vida en general, yo creo que la gente, ahora después de este año y medio que vivimos muy complicado de nuestras vidas, la gente está, creo yo, porque lo he vivido, viviendo el camino hace poco tiempo, que la gente que va al camino ahora está más valorando el camino. Porque yo creo que mucha gente tenía el camino como algo adquirido, o sea, como algo que estaba ahí que no se iba, ¿me entiendes? Y que ahora le dan más valor. Pode ser. Y al darme más valor al camino, creo que pasarán mucha gente que puede no ser ahora, pero en años o lo que sea, lo vivirán de una manera más auténtica, creo. Esta es una opinión personal que tengo. ¿Tú qué crees? ¿Qué crees que vendrá para el futuro del camino después de la pandemia? O camiño, Guillerme, como tú sabes, ao longo da súa historia, desos 1200 anos que ten xa, pasou moitos problemas, guerras, pandemias, e sempre sobreviviu, e sempre saiu, mesmo en algúns casos, non evitou que seguira habendo peregrinos, e saiu perfectamente deses momentos críticos. Eu creo que agora vai pasar o mismo, de feito xa se está vendo, como tú dices, a afluencia está sendo toda canta se pode ser. Eu creo que se ainda houbera máis posibilidade, ainda viría máis xente ao camiño. Eu non sei se opinar como a ti, non sei se esta xente que está vindo ven con un novo criterio, ven cunha nova perspectiva de maior autenticidade, de maior busca no camiño. Non o sei, pode ser que sí, pode ser que sí. O mellor penso facer o camiño primitivo en outubro, e verei a ver que a xente que me encontre, a ver que
a ver qué opinan, a ver qué opinan. también he encontrado alguna gente que se fastidió porque como con el tema de los aforos no encontraba lugar, Sí, moitísimo, moita. muchísimo, eso se entiende. Pero las personas que están en el camino hace años, los peregrinos como tú, ya saben, o sea, que ya están enterados de lo que es, Mm. que saben, se vienen al camino en una temporada como agosto, pero no solo en pandemia. En los últimos años ya estaba pasando, que esto iba a pasar. Que por la afluencia, a ver, si te vas al camino francés o mismo al primitivo, porque el primitivo se está haciendo muy de fama. Pero sigue siendo un camino con mucha, en comparación con otros, quiero decir, con poca infraestructura, en comparación con otros, Sí, sí. que la tiene, pero te vas a un camino en agosto, como el primitivo, no quiero ni hablar del francés, pero como el primitivo, hay que saber lo que es. ¿Verdad? Si te vas en septiembre, si te vas en octubre, como me dices tú que quieres ir, eso no pasará. Va a ser un camino mucho tranquilo, con media docena de peregrinos y ahí está. Pero si te vas en agosto, no. Entonces No, no, que claro. hay No, que por eso entender a lo que mudou vas. en agosto. Hay que entender a lo que vas. Yo, a ver, hay cosas que he visto que no me gustaron, pero se quedaron para mí y yo he hecho mi camino. Yo he estado mucho al norte. Claro. Y yo creo que fue el camino, los dos, tanto el sábado como que estando a lo mío, a ver, que me quedaba con la gente, que cenaba, que caminaba algún tramo con algún paisano, sí, pero quiero decir que fue un camino muy intenso, quizás el más intenso que he vivido hasta ahora. Y no es por estar la gente ahí, no es por ser la pandemia, fue, y creo que la intensidad aumentó por la gente que conocí Sí. y porque había gente, había uno otro que ya se fastidió porque muchísima gente, porque muchísima gente venía de fiesta. Y noté también, pero es una nota, no es una crítica, es una nota, que muchísimos más españoles. Sí, y eso se entiende. Porque la gente no quiere huir de casa, ¿no? O sea, que la gente, los españoles que se iban a la playa o esto, vienen más al camino. Y se echa de menos a algunos extranjeros, eso sí. Pero, y algunos aún sin entender lo que es el Camino de Santiago, pero creo que poco a poco se van a entender. Y esto, y yo cuando hablo en valorar el camino, hablo más de los premios más, o sea, los que llevan ya 4 o 5 años como yo. No como tú, eso ya es distinto. Eu é, cuestión, Pero eu é polos anos. yo creo que da más valor sí a eso, ¿sabes? Porque mucha gente lo tenía como un dato adquirido, como algo que ya Sí, estaba. pode ser eso, sí, sí. Sí, que eso lles activara de algún xeito ir ao camiño xa, realizar esa experiencia. A pandemia foi moi forte para moita xente, quizás xa un porcentaxe de xente que se foi ao camiño nestes últimos meses, que se podía volver, precisamente un pouco para deixar atrás a pandemia, para de alguna maneira para ver como podían seguir para adiante. En ese sentido, o Camiño de Santiago, pois, eu creo que si axuda cando faz como digo eu, sin demasiados agobios, sin pedirlle demasiado, porque eu creo que o camiño tampouco hai que pedirlle moito. Xa che Sí. irá dando el, si quere, tú mismo irás vendo o que necesitas. Cando vas con ese tal, eu creo que si dá. Creo tamén, nese sentido, estou de acordo, que pode haber un porcentaxe de xente, non sei canto, que despois da pandemia volve ao camiño. Sí, sí, eu creo que sí. Pues venga, sabes, en este camino hubo ciertos lugares, algunos conocidos y otros no tanto, que me dejaron muchísima huella. Pero mi hogar del camino es Santiago. Entonces, no. Yo quería hablar de Santiago por una gestión.
Yo, hasta el año pasado, creo, yo soy de Braga, ¿vale? Tú lo sabes, pero no lo sé porque, a ver, tampoco conocía muchísimo Santiago como conozco en estos últimos años, 2 años principalmente, pero yo siempre creí que Santiago era una ciudad de muchísimo mayor que Braga, que tenía muchísima más gente. No sé por qué, pero... y obviamente que Santiago, pero yo siempre creí que Braga era mucho más pequeño que Santiago. Yo me imaginaba Santiago como una ciudad con 500.000 personas, algo así. Claro. Ah, y háblanos un poco de qué fue la evolución de la ciudad en torno de la Catedral del Camino y ahora más recién de la universidad, pero en torno de lo que es el camino y la catedral. Sí, bueno, a cidade de Santiago sempre foi unha cidade pequena, sempre foi unha cidade pequena. Nese sentido, sorprende que unha cidade tan pequeniña, bueno, que en principio foi simplemente un sepulcro, despois foi unha pequena igrexa, despois foi unha catedral, e ao redor desa catedral foi xurdindo para dar servicio a esa propia catedral unha pequena cidade, pois sorprende que tivera tanto eco como tuvo en Europa, non? E tuvo gracias a ser meta de peregrinación, que a esa cidade distante, perdida no noroeste, no Finisterrae europeo, viñera xente de toda Europa, peregrinos de toda Europa, sorprende. Os peregrinos que viñan, e, sin embargo, Guillerme, viñan. Ese é o sorprendente do Camiño de Santiago. Tamén é sorprendente que, porque viñan ao sepulcro do apóstolo Santiago, que moita xente poñía en dúbida que fose un sepulcro real dun apóstolo, porque viñan a este e non se xenerou, non surdiu un camiño de peregrinación tan intenso, tan marcado na piel de Europa como o Camiño de Santiago, non? Todo iso é sorprendente, e todo iso fai que falemos de Santiago como unha cidade, por eso, precisamente porque non medrou, non creceu, como unha cidade netamente de peregrinos. A cidade de Santiago, hasta que se crea a universidade, pois é unha cidade prácticamente que vive só dos peregrinos, da pequena actividade comercial, pequena ou maior, según as Sí. épocas, según os períodos que generan e que demandan esos peregrinos. Por eso, nunca foi unha cidade que tivera moitas máis ambicións, como digo, despois xurdiu a universidade, no século XIX, unha pequena burguesía industrial e comercial, pero moi pequena, e agora de novo volvemos, desde os anos 80, 90, sobre todo, volve a ser unha cidade de peregrinos. Agora, evidentemente, ten outras vías económicas, pero realmente pues, sigue proyectando a Santiago no mundo, o que a dá a conocer non é a súa industria, non é a súa universidade, o que a dá a conocer e a difunde en todo o mundo a esta pequeniña cidade é a peregrinación. A min gústame que Santiago sea unha cidade pequena, porque eso permite que de algún xeito manteña esa esencia, aínda que moitas veces os composteláns, os habitantes de Santiago non sean conscientes, en Santiago aínda se poden seguir as pegadas, aunque non haixa moito interés en recuperalas, pódense seguir perfectamente con un mínimo de información as pegadas dos antigos peregrinos, onde dormían, onde comían, que outros sitios visitaban ademais da tumba do apóstolo, en fin, todo eso é posible porque Santiago apenas cambiou, Guillermo, ti nos ves, a calle da Zavechería xa estaba aí casi que a mesma estructura no século XI, XII, as 4 prazas que rodean a catedral, o mesmo, en fin, a Praza do Obradoiro que proxectaba o camiño cara ao Finisterrae tamén estaba aí, en fin, ese sempre foi unha cidade pequena, pero sempre foi unha cidade intensamente peregrina. Insisto, quizá por ser pequena, por eso sigue sendo tan intensamente peregrina. Senón, a mellor xa se hubiera perdido casi todo. Te voy a hacer una pregunta. Esa é a miña opinión. Sí, sí, no, no, no. Te voy a hacer una pregunta. Tú para introducir a algunos temas más.
que me interesan muchísimo, pero en la Edad Media, vamos hasta la Edad Media, ¿tú qué crees, en tu opinión? ¿Cuál fue el personaje más importante para la Catedral de Santiago y para el camino en la Edad Media? O uno de los más importantes. Eu aí é difícil sabelo, pero se nos atemos aos datos históricos que temos, eu non vou a ser nada original. Eu vou dicir o mesmo nome que diría casi todo o mundo, que é o primeiro arzobispo da cidade, o primeiro que tuvo ese título de arzobispo, que foi o arzobispo Xelmírez, Diego Xelmírez. El foi un home que tiña bueno, hai que situar a Xelmírez no seu tempo, porque era guerrero, era un home botado pa diante, podía ser mesmo violento. Claro, hai que situalo nese século, non temos que situalo cos ollos actuais, pero nese sentido, Xelmírez foi un gran potenciador da cidade como meta de peregrinación, mantiña cousa rara, porque non sempre foi así, en Santiago mantiña boas relacións, casi unhas relacións estupendas con Roma, conseguiu que o arcebispado, conseguiu de Roma distintas ventaxas, non? A lenda, que non a realidade, dice que mesmo nese período se conseguiu o Ano Santo, que hoxe sabemos por as investigacións máis recientes que non foi así. O Ano Santo realmente comezou o Ano Santo de xeito regular, non? Como coñecemos hoxe, o Ano Santo Compostelán comezou no século XV, a primeiros do século XV, pero Xelmírez foi unha personalidade esencial. A él lle debemos o Códice Calistino, que eu a veces falo con amigos, compañeiros, peregrinos, e digo, e se non existira o Códice Calistino, estaríamos a peregrinación de Santiago tería a mesma legitimidade que ten, sería aceptada por xente que podería desconfiar, non? Pois gracias ao Códice Calistino está perfectamente marcado que a peregrinación a Santiago tiña un sentido, tiña uns itinerarios, porque aí está marcado o camiño francés, están marcadas as vías de peregrinación por Francia, en fin, está a ideoloxía do camiño aí xa perfectamente marcada. Podes estar de acordo con as cousas, non estar, pero aí está, non? Hai unha cousa, moitas cousas non cambiaron. Ben, pois todo eso, incluso a historia compostelana, esa recopilación de documentos que casi única en Europa, desde logo moi poucas hai semellantes, apórtanos un montón de información, claro, sobre un período concreto, pero ese período danos pistas, danos razóns para ver a relevancia que tiña a peregrinación a Santiago xa desde distintos puntos de Europa, ou desde media Europa, xa no século XII, que é o século de Xelmírez. Entón, por eso, se me teño que quedar cunha personalidade esencial da Idade Media, ao mellor estou equivocado, pero eu quedome co arcebispo Xelmírez. Que opinas sobre él? Sobre Xelmírez, qual é a tua opinión? Sobre Xelmírez, pois a min unha personalidade que me resulta atractiva, un home impulsivo, sobre todo nestes tempos cando vemos que os nosos políticas teñen medo por todo, teñen medo por avanzar, por abrirse a novas, porque avance con eles a sociedade, políticos temerosos, políticos que arriscan pouco. Xelmírez arriscou moitísimo, estuvo a punto de ser asesinado, estuvo a punto de morrer, atreveuse a viaxar a Roma, en fin. A Braga. Sí, era un personaxe coas súas luces e sombras, moitas luces e moitas sombras, pero un personaxe que non se pode pasar por alto. Sí, una cosa es cierto, no hay que... Es quizás la persona más importante, como dices, en la Edad Media para... Con moitas luces e moitas sombras, Pero claro, si lo veíamos en una realidad actual, un ladrón. Tamén, sí, visto desde Portugal, sí. Sí, claro, evidentemente, sí, nunca digan, sí, claro, certo. Te estaba llamando para aí, por eso. Pero bueno, eso xa foi máis ou menos subsanado, máis ou menos. Más o menos. Sí, bueno, era a rivalidade que había daquela entre Braga, Santiago, Mérida, en fin,
eran tempos de... Unha pequena broma para... Sí, eu admito, aínda que digo que me parece unha personalidade importante, non é o meu ídolo, Jean Mírez, sei como... Por eso dicía ao principio que era xente como era, hai que situálos no seu Sí, tempo. exactamente. Claro. E como pasa... Facendo unha broma tamén, non lle chegaban as reliquias do apóstolo que quería tamén, todas as que había en Braga, non? máis reliquias, non? Daría unha preciosa película todo eso. O obispo Xelmírez sería un personaxe para facer unha gran produción, non? Si fose Sí. norteamericano, daría para Mire, unha gran película. no está mal. Incluso para un gran serial. Hablando de seriados, y es lo que más me gusta del camino de todo, no estos que se hace ahora. Uno de 2017 que se llama El final del camino, gallego. ¿Te acuerdas? El El final del camino. Sí, está muy bien. Desde 2017 creo que es gallega. Creo que es gallega. Y está retratado muy bien. Pues claro, hay parte de la historia que es ficcionada, Sí, bueno, claro, pero lógico. tiene mucho, o sea, que quizás a tus ojos tenía muchos errores, pero a quien le gusta la historia y eso está muy bien retratado. E incluso esta parte de Sira Braga está también retratada. No que, no que roba las reliquias, pero que se acerca a Braga sí. Y la parte de Roma, sí, está muy bien retratado. Toda la historia, no sé, me gustó mucho. Sí, vino, pero vin esa serie, pero notábase, Guillermo, na miña opinión, que lle faltaba presuposto, que faltaba orzamento. Faltaban, vale. Claro, para facer unha gran serie, non? Pero non, sí, non estaba, dentro da súa modestia non estaba mal, o final del camino, sí. No, ahora me dejaste pensando que yo, desde 2017, cuando visitaba el Museo de la Catedral, este año sí que he visitado. Y no sé si en 2017 estaba, pero hablando de Chalmires y de la Catedral y de Mestre Mateo, y ahí quería irme, porque hay en el Museo de la Catedral hay un tramo, un trecho dedicado a eso, a el Mestre Mateo, donde, donde aparece. Yo no sé qué película es, no sé qué serie o es una película, es una serie, lo que es, no sé. Pero ya es muy antigua, de la calidad del vídeo, ya muy antigua. Y básicamente no... Era Cotolai, película Sí, Cotolai. eso es. Creo que é do ano 50 e algo, 50... Hai Me máis gustaba de ver. 60 anos, 65, 70 anos, sí, pode ser. Sí. Es Cotolai, sí, que ambientase na construción da catedral e tal, está relacionada ca historia de San Francisco de Asís, cando creese que no ano 1214 peregrinou a Santiago. Bueno, Cotolai é un personaje vinculado a San Francisco, en ese momento precisamente sí, estaba a catedral en obra, xa non toda, porque xa estaba prácticamente rematada, pero sí. Eso no lo conocí, me encantó esa parte, ¿sabes? Algún día me la encuentro. Ya que hablaste del Códex Calistinos, ¿quién lo escribió? Esa é unha moi boa pregunta que non ten resposta. No, vamos a ver, non está claro, creese que foi obra de distintos autores, posiblemente galegos, aunque galegos de influencia francesa ou franceses directamente. Sobre eso hai varios estudios, pero non se chegou a unha clara conclusión. Desde logo que non foi o Papa Calixto, eso sí que pasa que se lle deu ese título, Códice Calistino, polo prestixio que aportaba un papa, non? Na Idade Media estas cousas non eran como hoxe. Hoxe poden ter un autor pode
podo reclamar dereitos de autor ou todo debe estar moi claro daquela non era así. Tampouco falase, sabes que se fala, Guillerme, dunha posible autoría deste monxe francés, Aimeri Picot, no? que no propio Códice Calistino aparece citado como que o que protege o código e o trae a Santiago e o entrega na catedral, pero tampouco eso está claro. Hai quen di que Aimeri Picot é o autor do libro quinto, onde se explican os camiños de Santiago, non daquel tempo, fundamentalmente, como dicía antes, o francés e as 4 vías de peregrinación por Francia, polo que hoxe a Francia, que se unían despois dos Pirineos ata Santiago, pero todo eso non está claro, non está claro quen é autor. Eu creo que é obra de distintos autores. Desde logo non foi o Papa Calisto, repito, e desde logo non foi, é imposible que o escribise todo Aimeri Picot, porque se ve ademais que son estilos moi distintos. Como, ya que hablaste de Aimeri Picot, como foi gañar Perdona, aparte están as anotacións musicais que son das primeiras de Europa, toda a parte musical é super novedosa, super importante, incluso a nivel europeo. Evidentemente non podía ser todo obra do mesmo autor, son añadidos que se foron achegando a esa obra, aportando, en fin, é unha obra de moita xente. Ya que hablaste de varias persoas. Ya que hablaste de Aimeri Picot, ¿cómo fue para ti ganar el premio Aimeri Picot? Pois unha verdadeira alegría, porque, en fin, eu son a miña carreira, o que estudiei originalmente foi xornalismo, non periodismo. Traballei de periodista varios anos antes de empezar a traballar no Xacobeo. Sigo escribindo, non? De vez en cando sigo publicando na prensa, en revistas como Peregrino, escribindo algúns libros. En ese sentido, fixen, por exemplo, a que foi a gran enciclopedia do Camiño de Santiago, Aí vamos aí. que está, por certo, que está publicado en internet como Xacopedia, e son os datos de 2009, é unha vergonza, é unha verdadeira vergonza. Eu teño pedido que se retire porque non pode estar sin actualizar, non? É un absurdo algo que está en internet, pero bueno, en fin, non deixo de estar orgulloso dunha obra que ten 3000 entradas que fixemos nun tempo récord con un sacrificio enorme que bueno, despois se volcou en internet sin actualizar, pero bueno, para min, volvendo ao principio, foi como xornalista, como digo, foi un verdadeiro honor que os meus compañeiros da prensa do norte de España me deran ese premio. Desde logo non esperaba para nada. Entonces, o feito de que mo deran, pois, como cando non esperas nada, pois que inesperadamente alguén che reconozca o teu traballo, mellor ou peor, pero o teu traballo, pois, é unha alegría enorme, non? O sea que, en fin, que vou dicir eu? Sobre honores tenidos, explícanos, a mí que soy portugués, y a la gente en español que lo vea, cómo es o qué es ser tamborilero de honra de Sarria. Sí, tamén son o tamborileiro de honor. O tamborileiro de honor eran estos personaxes que facían que anunciaban eventos, cousas municipais, noticias que interesaban locais, que interesaban a todo o mundo, nas festas de Sarria, que son as festas de San Xoán, pois todos os anos nombraban un tamborileiro, e ese tamborileiro daba o pregón das festas, e eu foi un pregoeiro do meu pueblo das festas de Sarria no 2011, ainda teño por aí a obra que me deron, o título, bueno, pues, tamén que me recoñezan, que me den ese pequeno honor no meu pueblo, pois para mí foi unha enorme alegría, porque tampouco esperaba. Mira, estamos casi terminando, pero quería hablar un poco sobre la catedral. Y hay algo que me deja un poco triste, se entiende. Y yo quería pedir, si quieres, das tu opinión, si no quieres tampoco está mal, pero... Eu sempre dou a miña opinión, sempre, non te preocupes, terás a miña opinión do que sei. ¿Tú qué crees? ¿Algún día, crees que se puede volver a entrar, un peregrino que pueda volver a entrar por la puerta principal
y por el porte de la gloria. Non o sei, Guillerme, non o sei, non teño unha bola de cristal para ver o Sí. futuro. A min apéname moito. Y por Vamos a ver, eso, mira, entendo, Guillerme, entiéndese, entiéndese. entendo que a catedral hoxe está masificada, que hai que tomar medidas de seguridade, pero non acabo de entender que os peregrinos non teñan de algún xeito un pequeno privilegio para entrar na catedral, para non sei, para dar o abrazo ao apóstolo libremente. Non entendo, por exemplo, que os peregrinos hoxe teñan que entrar, bueno, agora poden entrar tamén pola Porta Santa, porque é ano Sí, santo, pero non entendo que entren pola Porta de Platerías, porque, como tú sabes, a porta histórica, hasta hai nada, de entrada dos peregrinos, que viñan de toda Europa, que viñan de Francia, do Reino Unido, que viñan de Italia, entraban pola porta norte, pola chamada Porta da Zavechería, que sí. está hoxe na Praza da Inmaculada. Esa era a entrada histórica. Non entendo, non podo entender porque se cambiou. Nadie me deu explicacións cando preguntei a algún canónigo e tal, bueno, porque decidiron os da empresa de seguridade que era mellor así, pero a empresa de seguridade, se nadie lle dice que a entrada histórica dos peregrinos é por aí, e que hai que respetar, pois que se debe respetar, porque a Catedral de Santiago é dos peregrinos, naceu para os peregrinos. E máis, tan é dos peregrinos que non naceu para a cidade de Santiago, non naceu para a xente da cidade, que non a necesitaban, naceu para os peregrinos, porque cada vez había máis peregrinos e decidiuse nese momento, a finais do século XI, decidiuse ampliar, construir unha catedral onde se poderan acoller mellor. É un caso único. Todas as demais catedrais de Europa están creadas para a súa propia cidade. A de Santiago non. Quizá que a excepción do Vaticano, non? Pero tamén relativa. Pois con esas dúas excepcións, entonces cóstame moito entender. Tampouco entendo que este pechado o Pórtico da Gloria. Non entendo que no século dos maiores avances tecnolóxicos, como é o século XXI, non se poda evitar que os peregrinos se acheguen ao Pórtico da Gloria, cando forma parte dese espacio vital do peregrino na catedral, dese espacio emblemático como dar o abrazo ao apóstolo, non? Entonces non podo entender. Solo falta, como dicimos algúns, solo lles falta que cobren, non? E xa que cobren a entrada e xa nos cubrimos de gloria todos, non? Que espero que nunca pase, pero eu xa non me atrevo a dicir nada, porque cando, despois da traición, de variar a entrada á catedral como se variou, que máis delito se pode cometer, non? Entonces, a miña opinión xa ves que xa estou, e digo con cariño, non? Porque eu quero a catedral, trátome con algún canónigo, son xente que me parece amable no esencial, boa xente, pero non entendo que se traicione tanto a historia da cidade, porque quen empeza a traicionar a súa historia vai acabar olvidando, a cando olvide vai perder riqueza de todo tipo. No, es que es triste, porque yo, a ver, yo empecé el camino ya en 2016. No poder entrar por ahí, por el Puerto de la Gloria, es algo que da pena, ¿sabes? Sí, Y, bueno, y como a mí, a muchos. ¿No? sí. Es A algo entrada triste. histórica, de todos modos, Guillermo, a entrada Sí, sí, histórica dos sí, peregrinos era norte, pero bueno, sí. hasta hai 15, No 20 para. anos, 25 anos, podías entrar por esa porta tamén, Sí, como podías salir a Fisterra. Eu salín por aí para Fisterra, porque de alguna maneira era a porta orientada cara ao fin do mundo, cara ao oeste, enlazando cas antiguas tradicións precristianas do viaxe das almas de este a oeste, toda esa simboloxía que son humanas, que son da personalidade humana, que forman parte da nosa interioridade, da nosa espiritualidade, non hai por que traicionalas, non hai, se están aí, por que vas? Entonces, eu tampouco entendo que agora non se deixe entrar ou sair por esa porta, non o entendo, pero bueno, xa che digo, hai moitas, nos últimos anos hai moitísimas cousas que non entendo na catedral. Non entendí no seu día tampouco que non se deixase entrar os peregrinos coas mochilas, como a mochila, xa o dice o Códice Calistino, non? A mochila forma parte, naquel caso, no Códice Calistino, que era o zurrón, pero o equivalente do zurrón hoxe a mochila, o zurrón era parte integral, bendecíase co peregrino cando salía camiño de Santiago, cara a Santiago. Entonces,
Podo aceptar que por medidas de seguridade hoxe non se poda entrar, os peregrinos non poden entrar ca mochila, pero si deixan entrar cos bolsos, Sí. unha vez revisados. Por que o peregrino é tan castigado? Non o entendo, de verdade, non o entendo. Non o entendo. Isto teño falado con algún coengo da catedral, por eso non me... É con moita xente, o sea, Sí. eu son sincero, eu quero o millor para a Catedral de Santiago, quero o millor, pero quero en relación cos peregrinos, que non se traiciona a figura do peregrino, que son a alma desta cidade de Santiago, e que decir da catedral. Qué bonito, así es, fantástico. Bueno, vamos a volver ahora un poco más a la peregrinación. ¿Tú qué crees? ¿Crees que la gente, a ver, ¿crees que la gente ahora, el tema de la religión es un poco complicado? Pero tú crees que algún día, a ver, imagino yo, una cosa que me fastidia mucho, y es triste, pero no solo, esto hablo de esto también pasa en Portugal, no solo en España, es muy triste que, porque, porque la razón que sea, pues seguimos a del camino, sea una razón cultural, sea religiosa, sea espiritual, sea lo que sea. A la gente, a los peregrinos, le gustan ver las iglesias. Este es el punto, ¿vale? Sí, sí. Y la cantidad de iglesias en el camino que se encuentran cegadas es increíble. No quiero decir que todas tengan misa de peregrino, no quiero decir que estén todos los días ahí una persona en la iglesia. A ver, eso también lo entiendo, pero a ver una persona no sé, de 10 a las 13 que esté ahí para los primeros venir a la iglesia, lo que sea. A ver, que ahora con la pandemia no entiendo más o menos, pero antes de la pandemia igual, no Había encuentro, problemas, sí. había problemas. Y encontrarte una iglesia como, por ejemplo, en el Camino de San Salvador, la Ermita del Buen Suceso. Es una, segundo me dicen, una iglesia increíble. Yo paso por ahí y la iglesia está cerrada. Es una iglesia Sí. como el prerrománico en Asturias de Santa Cristina de Ena. Uh-huh. Felizmente la he visto porque está abierta de 4 a las 6, pero los peregrinos no van a pasar ahí entre las 4 a las 6. Los peregrinos no pasan ahí a esa hora, pasan más temprano. Más. Yo felizmente la he visto, pero no sé, a ver, ¿cuánta gente vamos a buscar? Vamos a hablar de iglesia. O Cebreiro. O Cebreiro Sí. está siempre abierto. Esté quien esté, está siempre abierto. El cura que lo lleva está ahí para los peregrinos. Haz lo que puede. No quiero decir que todos tienen que ser como Paco Castro, no. No, xa. Pero, É imposible. Imposible. sí, pero que estén ahí una persona, alguien, no que sea el cura, Sí. que esté ahí alguien enseñando la iglesia o con la iglesia abierta, tomando cuenta para que no pase nada, para que no jodan las cosas. Mira, estos días, el martes pasado, no, el lunes, ahora voy a hablar portugués, vamos a cambiar. O lunes pasado, estaba con un amigo de Vigo enseñándolo un poco o camiño portugués. E a etapa máis complicada o camiño portugués, que para saindo do Ponte de Lima, eu fui-lhe mostrar uma capela, um sítio onde ele deve tomar algo, antes de subir a Serra da Labruja, onde Sí. ele deve tomar algo antes de começar a subir a serra. Que é um pequeno bar que está ali ao lado de uma capela. E eu, em 5 anos, ou seja, ali 5 ou 6 vezes naquele ponto, em 5 anos, foi a primeira vez que eu vi a capela aberta. Dios santo. Uh-huh. Sí, pois esa é a realidade, esa é a triste realidade, Guillerme. Eu aí non teño opino mesmo que a ti, habría que facer un esforzo por abrir máis as igrexas, cando menos as máis simbólicas, as máis Sí. importantes para o peregrino,
outras ao mellor non é tan importante. A Xunta todos os anos intenta firmar un convenio cas diócesis galegas para vir un determinado número de iglesias, vaise facendo, pero bueno, sempre é temporal, non acaba de ter un sentido máis regular, en fin, é unha bella teima, unha bella reivindicación de moitísimos peregrinos, tanto creyentes como non creyentes, Sí, sí, porque sí, sí. a espiritualidade é tamén do peregrino non creyente, pero non habría que facer un esforzo moi grande entre as diócesis e as administracións públicas, non só a Xunta de Galicia, nas outras comunidades autónomas tamén, os concellos, os ayuntamientos, algún tipo de que axudaran a que esas igrexas, por lo menos determinadas horas ou uns determinados días, Sí, estuvesen abertos, pero eu vexolle unha complicada solución. no, es que dos pueblos no tienen una persona que sea jubilada, que pueda estar ahí, no voy a decir el día entero, ¿me entiendes? Alguien jubilado, alguien que sea de la iglesia o así, un par de horas, no sé. Es Sí, triste. pero aí sucede, Guillermo, Guillerme, que aquelo de ese dito que a mí me gusta moito como é, un problema para cada solución, non? Un problema, pois isto é o mesmo, así vai abrir, pero bueno, ao mellor o señor Benito que vai abrir non está jubilado e pode pasar algo, non sei que, ou fai falta que teña non sei que, ou protestan os historiadores da arte, ou protesta o señor Benito porque está un historiador da arte que non é do lugar, en fin, é moi complicado, fai falta moita boa vontade por parte de todos para que eso suceda. A boa vontade non sempre está presente, non? Sí, é verdade, é verdade. Não, Manolo, estamos a terminar, mas antes queria fazer uma pergunta. Queria pedir-te, em galego, mas agora vais falar em galego, que nos digas uma frase, que digas o que te vai na alma sobre o caminho ou uma mensagem para os peregrinos. O que quiseres dizer. Ui, eso non é nada fácil, eh? Bueno, pois vou intentar, vou a falar co corazón, non? Que é como se debe falar casi sempre. Menos no traballo, porque no traballo cada un está no seu sitio. Bueno, pois falando co corazón, direi que o camiño hai que ir a él, pero non hai que ir buscalo. Eu quédome con eso. O camiño hai que ir a él, pero non hai que ir buscando. Non sei se me entendes, Guillerme. Sí. Es como... Creo que hai que ir a él porque che dá un montón de experiencias, pero que hai que ir a él de algún xeito. Es como este dicho que dice no pases por el camino, deja que el camino pase por ti. Sí, un pouco é eso. E tamén digo unha cousa, non o camiño tampouco hai que idealizalo. É máis, opino, canto menos o idealices, máis resultados vas a obter. Lo que me pasó este camino foi algo así. Nada, a mí que tamén me pasou, non? Eu naquel viaxe naquela peregrinación do ano 76, realmente naquela peregrinación que foi desde Sarria, desde o meu pueblo, esos 111 kilómetros, a mí naquel momento, Guillerme, non me marcaron para nada, así o digo. Non sentí nada especial, pero, amigo, co tempo, eso quedou aí. E houve un día en que só quixen ser peregrino, bueno, entre outras cousas na miña vida, pero nese sentido necesitei volver ao camiño. Entiendo. E sempre sinto que foi por aquel primeiro camiño que non me dixo nada no ano 76. Entiendo. Mi primer camino foi... Non me dixo nada, porque eu tiña 17 anos, Guillerme, que me iba a dicir o camiño? Fixen un pouco por aventura, porque... Mi primer camino... Mira, soy cristiano. Algo no muy practicante, pero tengo mi fe, ¿vale? Bueno, cada un é como é. ¿Vale? La primera vez que hago el Camino de Santiago lo hago en bicicleta. Pero ¿sabes lo que pasó? No entraron en la catedral. Yo no entré. Yo en mi primer camino no entré a la catedral. Eu tampouco, no primeiro. Tampouco, Guillerme, tampouco. Y pasados unos meses no pensaba en otra cosa.
non pensaba Sí, en pois outra eu, cosa. con máis diferencia de anos, Sí. tamén me pasou algo parecido. Mira, non entrei na catedral. Vouche contar a anécdota. Sabes por que non entramos na catedral? Porque chegamos ao que é a Porta Norte, non? A Zabachería, na Praza da Inmaculada, hasta aí chegamos, por suposto, e un de nós, éramos 9, como che dicía o primeiro, dixo, eu non entro, eu teño moita fame, eu voume comprar un bocadillo e tomar unha cerveza. E un dixo, pois eu tamén, pois eu tamén, pois eu tamén. Xa non volvemos. Pero bueno, aí quedou a experiencia, aí quedou marcada. No, yo fue por la experiencia, porque yo básicamente no sabía. Yo todavía estaba con la bicicleta, estaba con la mochila y no conocía nada. Yo he venido al camino sin conocer. Conocí algo de la Sol de Santiago y poco más. Pero llegué a Santiago, estoy un par de horas en Obradoiro, mirando la catedral. Voy a la oficina del peregrino, que ya estaba en la Rua de Carretas, Sí. cojo la Compostela y hasta el seminario. Mi idea era irme por la mañana. Yo voy por la mañana, quería ir a visitar la catedral, pero no hago la mínima idea de dónde dejar la bicicleta o la Claro. mínima o la mochila. No la sabía y por eso no he entrado a la catedral y he tenido que volver. Entonces, pero después ya está. El resto es historia, como se dice aquí en Portugal. Efectivamente. Pues Manolo, muchísimas gracias. A ti por esta entrevista que foi estupenda. Eso, Guillerme, que sigamos no camiño. Que Y que algún día que nos nos podemos une. ver en Santiago porque esto no está fácil. Sí, cando veñas a próxima vez a ver se estamos, se eu estou en Santiago, quedamos e tomamos o que haxa que tomar. Un abrazo. Un abrazo moi grande, unha aperta.